Carlos Negro. O bardo usa o seu puño de ferro. O puño de ferro cargado nos bares. O puño que sempre peta na muller. A costela edénica, o repouso de guerreiro. 14 denuncias na comisaría. 14 impresos impregnados de sangue. A policía atende amable a muller. A policía viste uniforme de home. Os homes non choran, pero violan. Os homes pillanas entre os pinos soas. Na parede da comisaría hai un calendario azul. Na bandeira da tribu tamén hai unha franxa azul. De azul as lámpadas fluorescentes para as moscas. De azul a cámara dos produtos cincelados. De azul a camisa do comisario de banca. De azul a coiroza do corpo de policía. De azul as batas das internas do psiquiátrico. De azul a casaca dos pistoleiros da guerra.